Mantendo entre a Secretaría Comarcal da CIGA de Vigo e o Espacio Político de Marea, queríamos abordar a situación sociolaboral de toda a comarca de Vigo. Vimos que hai unha serie de problemas que afectan ao conxunto dos traballadores e das traballadoras e que, por lo tanto, afectan ao conxunto dunha cidade que é, por esencia, industrial e que teñen que ser abordados tanto desde o punto de vista social, como sindical, como tamén político. Falamos, en primeiro lugar, de precariedade laboral. Desde o ano 2014, o 89% do traballo creado na CIGA, creado na comarca de Vigo, é precario, igual que no conxunto de Galicia. Isto significa que para poder ter un emprego estable durante o conxunto dun ano, de media, unha muller traballadora, porque aparte a precariedade de ter nome de muller ten que concatenar 11 contratos seguidos, a precariedade laboral ademais supón un 30% menos de salario que aqueles contratos que teñen carácter indefinido e ademais están asociadas a unha maior sinistralidade laboral. Non é admisible que nestas condicións de precariedade laboral o Goberno da Xunta de Galicia de Núñez Feijóo no ano 2017 solamente executase o 57% dos orzamentos destinados a fomento do emprego. Queremos denunciar isto porque é un dos anos onde máis baixo orzamento se executou nesta materia. Desde que chegou Núñez Feijóo ao Goberno, a súa despreocupación polo emprego foi tan grande que as partidas orzamentarias de emprego solamente foron executadas de media nun 67%. Pois ben, o ano pasado, o ano 2017, o grado de execución foi 10 puntos por baixo. Queremos chamar a atención disto porque vemos unha despreocupación completa do Goberno de Núñez Feijóo polo emprego da cidadanía. Feijóo non ten ningún interese en que a xente consiga un traballo de calidade. Por iso a xente nova emigra, por iso a xente nova non ve futuro no seu país, por iso a xente nova non ve futuro tampouco na comarca de Vigo. E nós queremos denunciar isto nesta reunión que mantemos neste caso co sindicato da CIGA, porque coñecimos aínda a semana pasada os datos de execución dos orzamentos da Xunta de Galicia. Non é admisible esta situación. Queremos preguntarlle directamente a Núñez Feijóo por que razón pasa isto, por que se despreocupa tanto, sobre todo da mocidade, que ten niveles de paro que superan o 40% e na comarca de Vigo non é unha excepción. Con 40% de niveles de paro, coa xente emigrando, por que non se executan as partidas orzamentarias en materia de emprego? Isto era en primeiro lugar. En segundo lugar, sectores que teñen para nós carácter estratégico a nivel industrial e dos que a comarca de Vigo é punteira, non solamente a nivel do Estado, sino incluso no contexto europeo e mundial, como é o caso do sector da automoción, a falta dun plan industrial por parte da Xunta de Galicia para viabilizar o sector, en segundo lugar para diversificalo, para que non haxa unha dependencia dunha única empresa, para que o sector auxiliar dos componentes teña a verdadeira forza laboral para crear ademais emprego de calidade que está subordinado tamén a unha estrategia de I+D, de innovación e desenvolvemento que non se está producindo porque o Goberno Núñez Feijóo non ten proxecto de desenvolvemento e de innovación nin de investigación, e esa é a razón tamén pola cal no ano 2017 os orzamentos que xa eran raquíticos teñen un baixo nivel de execución en materia de I+D. Finalmente estamos abordando tamén a problemática específica do sector da construción naval. Estamos vendo como despois de anos de sequía, en canto se produce un repunte na demanda no sector, carecemos de titulación cualificada porque xente especializada, que era punteira a propia comarca, como era o caso dos soldadores, están traballando polo mundo adiante pola falta de oportunidades laborais que tuveron hasta este momento. Ben, queremos que toda esta problemática é necesario abordala conxuntamente, é necesario acabar ca precariedade laboral, é necesario apostar por un plan industrial que vertebre non solamente a comarca, sino que vertebre o conxunto do país, e é necesario que sectores estratégicos, como é o caso naval para Vigo, teñan a relevancia nos asuntos da Xunta de Galicia que se merecen. Fronte a isto, temos un Partido Popular que non se preocupa ni siquiera de executar os seus propios orzamentos e que lle resulta completamente indiferente as condicións de precariedade laboral que significa que a xente non ten para chegar a fin de mes, que temos un 25% da poboación da comarca de Vigo que chega con dificultades a final de mes, segundo o propio Instituto Galego de Estadística, e isto non é aceptable, e en Marea non está disposta a pasar por isto. Por iso nós hoxe a CIGA estamos compartindo cales son as novas alternativas, cal é a problemática, algo que levaremos tamén ao Parlamento, como facemos constantemente, e apoiando tamén os movementos sociais na rúa, reivindicando a recuperación de dereitos. Remato con unha última idea. O Goberno de Núñez Feijóo nos leva dito durante o último ano que a crise xa pasou, que temos o mesmo PIB que antes da crise, e a pregunta que nos facemos é daquela por que non vivimos mellor.
daquela por que se xa pasou a crise, por que non temos os mesmos dereitos e, sobre todo, por que non temos os mesmos salarios que antes da crise. E esa resposta está sin dar por parte do Goberno da Xunta de Galicia, que o que está facendo é reducir os orzamentos, reducir a redistribución de renta e riqueza e reducir as oportunidades que ten, sobre todo a xente nova no noso país.